Mari, esta é Flor, non? Este Flor. Ten moitos problemas de mobilidade, non? Sí, a parte de atrás non a pode mover, ten dañado que a columna vertebral e non pode camiñar. Por eso a tiraron. Vos aquí en Aloia, na protectora de animais, recibiste só unha chamada, non? Como foi a cousa? Pois nada, chamaron que había que ir aquí a unha aldea cerca de aquí, que é Riba de Louro, e que había un par de perros tirados no medio do monte. Estaba ela, que non se podía mover, porque ali levaron a propósito, porque ela non andaba, e había un perriño pequeno con ela. Ela estaba moi cansa de intentar moverse e non conseguir. Claro, estaba cansa, estaba asustada, porque había pasado ali a noite seguro. Fixeronlle pruebas e, bueno, descubriuse que a perra que tiña dañada a médula espinal e que nunca máis volvería a andar. Necesitamos con urxencia que alguén se encargue de Flor, non? Sí. Nós o que queríamos era que se houbera unha casa de acollida urgente para que a perriña pois estuvera dentro da casa, que pudera ter mimos. Despois, cando teña esa silla que llevan a facer a propósito, podrá correr e podrá, bueno, algo parecido a a silla sería levala da acollida. Acollela urgente, porque así a protectora faise cargo de todos os gastos, pienso, médicos, o que sea, e ela, pois mira, tena na casa, pois dalle mimos, dalle tal, e a perra, porque a protectora en este momento non é sitio pon a perra de como está ela.